Aquí temos a Pedra da Cabalgada, no Pedrejal do Pindo. Impresionante obra da natureza. Aquí semejante petón, semejante pandullo de varias toneladas aquí en equilibrio. Santos de anos ou mil xa. Din en libros de Barreiro, un escritor do Pindo, un home que escribiu bastante sobre todo isto, que houve uns anos en que os veciños do Pindo viñeran con paus ou intentando a facer palanca para tirala, pero non foron capaces, tiñan medo de que algún día pudiera caer polo monte abaixo. E como vedes, están aí as casas todas, as casas do Rejo da Agua, do Pindo, e que pudera ir polo monte abaixo, porque isto é terra plan todo, como vedes, están aquí cos pés, e vai todo para baixo, e non foron capaces, e aí está, e aquí sigue, impresionante pedra aquí. E aí está, o fondo co Ésaro, e aquí a temos